O Consello da Xunta acordou recoñecer o traballo desde xa hai máis de 20 anos da Fundación Andrea, entidade que apoia de xeito integral as familias con nenos con enfermidades de longa duración, crónicas ou terminais. A Fundación, impulsada por Charo Barca en memoria da súa filla Andrea, ofrece axudas económicas, atención psicolóxica e aloxamentos adaptados preto do Hospital Clínico de Santiago para esas familias con rapaces ingresados. Fai tamén un esforzo importante por humanizar os espazos pediátricos nos hospitais. A Fundación Andrea obtivo a insignia de ouro da Sociedade Galega de Pediatría e tamén recibiu a medalla do Concello de Santiago. Charo Barca recibe agora a medalla Castelao de mans do presidente da Xunta de Galicia. Señor presidente da Xunta de Galicia, presidente do Parlamento, delegado do Goberno de Galicia, alcaldesa de Santiago, señores membros, canceller, señores membros do Consello, autoridades, membros do padroado da nosa Fundación, premiados, familia, amigos, moi boas tardes. Para todos os que formamos parte da Fundación Andrea, recibir este recoñecemento supón un auténtico privilexio e ao mesmo tempo unha fonda responsabilidade. O traballo que levamos facendo hai xa 20 anos e o compromiso que mantemos coas familias dos nosos nenos e nenas aqueixados por enfermidades de longa duración, crónicas ou terminais e con limitados recursos vese hoxe galardoado. Acollemos esta distinción co corazón cheo. O trompetista Esteban Batallán Cons conta cunha longa traxectoria internacional. Comezou os seus estudos de música con 7 anos na localidade natal, en Barro, en Pontevedra. Logo ampliou eses estudios nos conservatorios de Pontevedra e de Vigo. Durante a súa carreira foi trompetista principal nas orquestras de Chicago e Hong Kong e ten colaborado con orquestras sinfónicas de varios países. Batallán é membro do Departamento de Trompeta en DePaul University de Chicago e profesor da Civic Orchestra na mesma cidade. Foi gañador de varios premios, entre eles o concurso internacional Yamaha ou o Marie Sandreville de París. Esteban Batallán recibe hoxe de mans do presidente da Xunta a medalla Castelao. Señor presidente da Xunta de Galicia, autoridades, galardoados, señoras e señores, moi bo día. A medalla Castelao ten un significado moi importante no eido da cultura galega. É a distinción que todo artista ansía acadar. Significa moito para min estar aquí hoxe recollendo este galardón. De verdade, moitas grazas. Outra das medallas Castelao deste ano recae en Mar Capeáns Garrido, doutora en Física pola Universidade de Santiago de Compostela. Ampliou logo os seus estudios en Suíza e Alemaña. A maioría da súa traxectoria profesional está ligada ao Consello Europeo para a Investigación Nuclear, o laboratorio de física de partículas máis grande do mundo, e onde segue traballando
desde hai uns meses como directora de operacións. É autora de máis de 500 artigos científicos publicados e participa tanto en avaliacións de programas de física de partículas a nivel internacional como en programas específicos da Comisión Europea. Mar Capeáns recibe agora a Medalla Castelao de mans do presidente da Xunta de Galicia. Señor presidente da Xunta de Galicia, autoridades, compañeros e compañeiras galardonados, queridos amigos e amigas, recibo esta medalla cunha emoción que é difícil de expresar. Quero agradecer á Xunta de Galicia pensar que o meu traballo poida merecer semejante recoñecemento. Permitirme estar con xente de ámbitos tan diversos que engrandecen Galicia. É realmente unha honra. Moitas veces pregúntanme que significa traballar no SEN. Que significa? Significa formar parte dun esforzo que é unha aventura humana extraordinaria. As medallas Castelao deste ano ollan tamén cara ao deporte, para recoñecer a trayectoria de Adrián Ben Montenegro, un atleta de Viveiro especializado no medio fondo e cun talento chamativo, quen o vivo sabe, cando compite nas grandes citas. Adrián quedou quinto nos Xogos Olímpicos de Tokio 2020 na proba de 800 metros. Gañou o Campeonato de Europa en pista cuberta de 2023. O pasado mes de febreiro proclamouse subcampeón de España noutra distancia, os 1500. A vos seguro que o recoñecemento de hoxe será un estímulo para o próximo reto, que son os Campeonatos de Europa, que se van disputar no próximo mes de agosto en Birmingham. Adrián Ben Montenegro recibe agora a Medalla Castelao de mans do presidente da Xunta de Galicia. Bos días a todos, querido presidente, autoridades, galegos e galegas. É para min unha honra inmensa estar aquí hoxe, recoñecido cunha distinción tan importante como esta Medalla Castelao. Quero comezar dando as grazas tanto ao presidente como a todas estas autoridades por esta elección que recibo con orgullo e tamén con responsabilidade. Como eu non corro só, gustaríame agradecer a todas as persoas que puxeron ese graniño de area para facer isto posible. A quinta Medalla Castelao deste ano é, se mo permiten, un magnífico postre, porque recae na propietaria dos restaurantes La Penela, María Barallobre Tomé. Tras exercer durante case 30 anos como mestra, abriu o seu primeiro establecemento en Coirós. A cousa foi tamén que inmediatamente abriu outro na Coruña e máis tarde en Madrid, Barcelona, Bogotá, París. A Penela foi distinguida xa pola guía Repsol e foi tamén recoñecida a nivel internacional como o primeiro local embaixador da tortilla de Betanzos. Todo nace dunha vocación de servizo e de entendela como María confesaba nunha entrevista. Dicía: a hostalería non é unha servidume, servir non é o mesmo ca servidume, é facer felices os clientes. Quen o probou o sabe. María Barallobre recibe agora a Medalla Castelao de mans do presidente da Xunta de Galicia.
cuanto más nos animemos, sobre todo cuando ves así a gente joven, mejor para todos porque será un bien para la comunidad. Por lo tanto, pues viva Galicia y gracias por darme.